A veciñanza de Illa de Arousa respondeu á chamada do Sergas e do seu concello para acudir ao cribado masivo. Dende primeira hora da mañá, numerosos veciños e veciñas desprazáronse cos seus vehículos ao parcadoiro do Bao para realizar as probas voluntarias de detección da COVID-19. É deber cidadán vir a facer as probas para saber cantos estamos contagiados ou non, para evitar máis contagios. Para saber como hai tanta gente, para saber si hai... si tenemos ou si non lo tenemos. Un pueblo que estamos todos moi unidos, todos moi xuntos, sabes? Somos todos unha cadena, isto vai... hai que paralo por algún xeito. Isto é necesario facelo porque a cousa está moi mal a illa. Temos que saber que é o que pasa aquí. O Sergas despregou un dispositivo formado con 12 profesionais para analizar a máis de 3.600 persoas. O obxectivo é coñecer a situación epidemiolóxica da vila. Viñemos aquí a facer un cribado a toda a población para ver como está e se podemos detectar posibles asintomáticos ou algúns casos que ainda non se detectaran. A proba dividiuse en dúas partes. No día de hoxe estaba convocada toda a poboación de entre 15 e 69 anos para recoller as tubaxes para as mostras de saliva. Si os que veñen aquí dinnos o número de teléfono que lle chegou o mensaje, nós con eso identificámoslos, damoslle un tubiño donde lle explicamos que teñen que tomar unha mostra de saliva a primeira hora da mañá do día seguinte, sin comer, nin beber, nin lavar a boca, nin fumar, nin nada, botan a saliva, ten que chegar hasta o límite, ten que ser un mínimo de cantidade de saliva e despois o mismo día que toman a mostra de saliva, entrégana nestas mismas carpas e estaremos ao longo do largo da mañán, hasta as 2:15 máis ou menos. A segunda parte está destinada para os maiores de 70 anos. Neste caso, as probas faránse o sábado pola mañá mediante PCRs. Mañán pola mañá só lle faremos ás persoas maiores de 70 anos, sería por a técnica nasofarinxia, sería a toma de mostras é diferente, pero o análisis é o mismo, é unha PCR. Os profesionais tardarán entre 24 e 48 horas en analizar todas as mostras. En canto teñan o resultado, no caso de que sexa negativo, informarán por SMS ao usuario. Se é positivo, será o médico da vila o que se poña en contacto cos pacientes mediante chamada telefónica. Este cribado permitirá poñer en cuarentena a todas as persoas contaxiadas e evitar así a propagación do virus.